Despois de barallar varias alternativas, o que conlevou tamén a un retraso na súa tramitación, o Executivo noiés xa ten decidido o emprazamento do novo aparcamento para autocaravanas. O proxecto, actualmente en fase de licitación, instalarase finalmente na zona de San Lázaro, a carón do Paseo Marítimo. O proxecto irá con cargo ao Programa de Turismo Sostible en Destino, xestionado a través da ARD Ría da Estrela. Este era un proxecto que xa se había estudiado inicialmente, pero se trasladou a ubicación e o importe por o anterior goberno e se iba a facer en outro lugar. Nós consideramos que ese lugar que se iba a facer, que era no Mirador de Santa Cristina, non era o sitio máis correcto e que un parking de caravanas debía estar situado máis próximo que pode ser o Paseo Marítimo, neste caso en San Lázaro, onde hai ademais unha serie de servicios adicionais para este tipo de usuarios, como poden ser supermercados e demais. E un acceso moi fácil ao centro e incluso a un carril peonil fácil de acceder. En consecuencia, tuvemos que facer unha serie de modificacións no proxecto, unhas modificacións importantes, senón non era aprobado polas distintas aprobacións sectoriais que requería. Nos levou un traballo considerable e se incrementou o orzamento tamén de forma considerable. De feito, de 40 ou 50.000 euros que se iban a invertir inicialmente pasa a máis de 100.000 euros en inversión. O aparcamento, que contará cunhas 15 prazas aproximadamente, virá dar resposta a unha bella demanda existente que ata o de agora non se daba. Creo que é un elemento importante para a Noia, que vai dar servicio a algo que teñen moitos concellos e que en Noia non estaba disponible, e vai a ser un camping de caravanas perfectamente habilitado con todos os servicios e prestacións que este tipo de infraestructuras se poden dar aos usuarios cada vez máis habituais e de moda, como son os campistas de autocaravana. Un paso máis entre os servicios turísticos que pode ofrecer Noia de cara ao turismo, que creo que será unha fonte de economía, de riqueza, de creación de riqueza no futuro importante para a nosa vila. Dende o Concello confían en que a actuación poida estar rematada xa en abril, para entrar en servizo xa antes da temporada estival.